bocado de lacón gallego, queixo cebreiro, tomate cereixa de produción ecolóxica e triscos de laranxa de artesanía alimentaria. Cortamos uns 300 gramos de lacón, poñémola a desalgar, cocemos e reservamos. Por outra banda, nunha placa de forno, estendemos todos os tomates cereixa de produción ecolóxica e colocamos no centro o queixo cebreiro. Salpimentamos e aromatizamos con ervas. Neste caso, tomiño e romeu de produción ecolóxica. Metémolo no forno a 200 graus durante 15 minutos para que se asen os tomatiños e derreta o queixo cebreiro. Procedemos a trituralo para conseguir unha salsa cremosa e melosa. Reservamos. Para a montaxe, cortamos en láminas o lacón gallego e napamos coa parte resultante do asado dos tomates cereixa e o queixo cebreiro. Rematamos con triscos de laranxa de artesanía alimentaria.